Nesta zona que ven nas imaxes irá situado o novo parque de Vilariño. A súa localización está na mesma parcela na que estaba o anterior, pero o seu cambio de lugar permitirá mellorar a seguridade dos máis pequenos. O Concello toma esta medida para afastar aos nenos e nenas da estrada. Ali estaba moi próximo á estrada, ás veces os nenos xogando pois se poden aproximar á carretera demasiado, e aquí é un sitio, un espacio moito máis seguro. Como vedes, o parque está cerrado, non hai tránsito de vehículos, é moitísimo máis apetecible tamén para os pais para traer para aquí os seus nenos. Aproveitando o cambio de localización, o Concello tamén mellorará o parque para aumentar a oferta de xogos dos máis pequenos. O suelo, que vai ser a principal diferencia, ali era un parque en terra, en area, e aquí o chan vai ser de caucho e céspede artificial por encima para a amortiguación de golpes, e despois os elementos de xogo, os mesmos que contaba abaixo. Leva columpio, leva muelle, leva tobogán, leva os mesmos elementos de xogos que había, que se van a restaurar. Sostitúense aquelas partes que estaban deterioradas, que son principalmente as madeiras, e restauranse os outros elementos e se volven a instalar. Tamén se mudarán de localización os aparellos para o uso dos maiores. Tamén hai uns elementos de biosaludables, de exercicios biosaludables, que tamén os trasladamos, porque ás veces tamén cando os pais, os avós, os proxenitores están cos nenos, aproveitan para facer exercicio e así quedan os dous elementos xuntos, os de parque infantil máis os de biosaludables. O Concello investirá neste proxecto ao redor de 18.000 euros. A previsión é que as obras se rematen en menos dun mes.